E a ese de Compostela descansa na xornada da segunda vez desta fin de semana, pero hoxe coñecemos ese proxecto do club do que se leva días falando. Trátase dunha iniciativa de captación de socios, polo que estes poderán facer os seus carnés para ver os branqueazuis a prezos moi asequibles. Coa chegada ao Compostela dunha nova figura, o Project Manager, comezouse a falar dun novo proxecto que o club levaría adiante no seu afán por conseguir masa social. De feito, Antonio Saborido, a última fichaxe do presidente Branque Azul, xa adiantaba hai unhas semanas en Correo TV unha idea que calificaba de extraordinaria no fútbol español. A entidade pretende captar socios dende xa cunha revolución nos prezos dos carnés. Desta maneira, cada temporada producirase unha sustanciosa reducción económica para poder desfrutar dos partidos do Compostela. As aspiracións deportivas son seguir medrando e ascender de categoría, co que se podería dar a circunstancia de que un abonado poida desfrutar de fútbol de alto nivel, por exemplo, primeira, a un prezo nunca visto e incluso de balde. O proxecto presentábase esta tarde na sala de prensa de San Lázaro. A campaña consiste en hacerse socio del Compostela desde este preciso instante, Está abierta hasta el 30 de junio Y se verán beneficiados de las eh, ventajas posteriores eh, aquellos socios que sean, como digo, socios ahora. ¿En qué va a consistir? Rebaja ya inmediata del abono con respecto a la pasada temporada. Los que pagaban 95 euros en tribuna pasan a pagar 60. En preferencia pasamos de 75 a 40. Abrimos una grada de fondo que pasará a pagar 20 euros. En el caso de ascender, cuando ascendamos a segunda división, sea en el momento que sea rebaja inmediata del carné en un 50% y en el momento que lleguemos a primera división... Los que se hayan hecho socios del Compostela desde hoy al 30 de junio no pagarán ni un solo euro por ver los partidos de primera. Yo creo que eso es eh, hiper novedoso, igual que es novedoso el que, si el equipo asciende a segunda división, los socios de, de la S de Compostela puedan asistir al campo con una rebaja del 50% de un abono que ya de por sí se ha rebajado esta temporada. A mí realmente sí me parece novedoso, pero. Sois vosotros los que tenéis que juzgarlo y, y los propios eh, aficionados y socios del COMPOS. Sabemos que es una propuesta eh, atractiva, pensamos que es una, una propuesta muy atractiva, una propuesta eh, novedosa, porque pues eh, ofrecer un 50% no abono en segunda división a todos aqueles que agora mesmo pensen e apoyen no proxecto do Compostela, porque insistimos o Compostela, eh, quere chegar hasta onde a ciudad o acompañe. Iso viñemoslo dicindo desde, desde o principio da, da nosa chegada. Consideramos que a ciudad agora está preparada eh, e o está demostrando por como ha seguido o club durante esta ano en segunda B, que está preparada para dar ese salto a segunda división, Entonces pues bueno, queremos hacer esa apuesta social.